Eu creo que hai un comportamento absolutamente coherente dos socialistas, por certo, a misma coherencia que planteamos fai un ano e medio. Aquí o único incoherente é o Partido Popular, que polas mañás fai oposición e polas tardes axuda e protege a este goberno, un goberno que está sin orzamentos, un goberno que está desordenado e acosado tamén pola xustiza, non? E, por tanto, o mismo planteamento que se fixo fai un ano e medio de saída responsable e razonable a través de un acordo para darlle estabilidade ao goberno municipal, é o mismo que se plantea agora. Vai haber unha cuestión de confianza que é a que vai a plantear o propio Jácome, non? Por tanto, aquí o que non vale é andar con dúas barallas, eh? O Partido Popular é o responsable desta situación e o Partido Socialista ofreceu fai un ano e medio, plantea unha situación donde si se quere salir con responsabilidad, sin utilizar a ninguns tránsfugas como fan en Lugo, non? Un Partido Popular que, por certo, á hora de asaltar os gobernos municipais utiliza tránsfugas incumplindo os seus propios estatutos todavía non foron capaces de contestar a esa situación en relación co Concello de Lugo e esa moción de censura. Como pode ser que o Partido Popular incumpla os seus propios estatutos? Que podemos esperar de un presidente da Xunta e un presidente do Partido Popular aquí en Galicia que non cumple as súas propias normas das que se dotaron fai apenas 10 meses no Congreso Nacional?